Bos días a todos e a todas. Compráceme darlle a todos e a todas vostedes a benvida á Casa da Cultura que leva o nome do insigne boirense Ramón Martínez López, fillo predilecto da nosa vila e persoa de gran trascendencia na intelectualidade do pasado século XX. Son moitas as facetas a destacar de don Ramón, pero dado o foro no que me atopo, quería facer unha pequena reseña moi acaída para a ocasión. Don Ramón foi membro fundador no ano 1923 do Seminario dos Estudios Galegos xunto con Fermín Bouzabrei, Venceslao Requejo e Boet, José Filgueira Valverde, Luís Tobío Fernández, José Pena e Pena, Alberto Vidán Freire, Manuel Magariños Negreira e Ramón Francisco Romero Lema. Don Ramón era un xove estudiante de Filoloxía e Letras, máis exactamente foi o máis novo de todos os membros. Con só 16 anos e cando comeza a andadura no Seminario dos Estudios Galegos, unha institución senlleira da cultura galega e que traballou e abreu multitude de campos dende 1923 ao seu fin no 1936. A súa faceta como lingüista, a súa vida e obra e a emigración tense analizado por distintos autores. Entre eles, cabe destacar a publicación feita polos profesores Elixo Vilaverde e Amancio Liñares, baixo o título Don Ramón Martínez López pola Universidade de Galicia, editado por Sementeira no ano 1992. Pero quizáis unha das súas facetas menos coñecidas sexa o seu papel no ámbito da arqueoloxía nos anos 20 e nas súas responsabilidades como membro da comisión organizadora do Museo do propio Seminario, xunto con Risco, Carro, Filgueira e Castelao. Esta faceta volveuna a cultivar con posterioridade, xa que participará activamente na constitución denominada Junta del Museo de Bellas Artes no ano 1932 e que posteriormente frutificaría no que hoxe é o Museo Provincial de Lugo, que curiosamente acolle no seu seo o colar de ouro dos Chaos do Barbanza, que formou parte da colección Álvaro Gil e que hoxe publica constituindo a colección de ouribes máis importante de Galicia. Mais tamén estivo don Ramón na xeira que organizaron as seccións de Prehistoria, Etnografía e Folclore do Seminario dos Estudios Galegos polo Barbanza, onde saíron traballos tan certeiros como a serie publicada na revista Nós, Prehistoria e Folclore do Barbanza. Traballaron en diversos enclaves que hoxe, case un século despois, seguen estando na actualidade, como é a zona arqueolóxica dos castros de Neixón ou o castro da cidade de Ribeira. Por isto, nada mellor que a Casa da Cultura don Ramón Martínez López de acollida á 14º Encontro Arqueolóxico do Barbanza. Moitas gracias. Presidindo a mesa comigo está o señor alcalde, don José Ramón Romero Maneiro, coordinador, e Ramón Fábregas, catedrático da Universidade, que a continuación farán unha aportación. Moitas gracias. Bos días a todos, benvidos, a pesar do coronavirus, estamos aquí todos, vivos. Bueno, benvidos e benvidas a estes 14 Encontro Arqueolóxico de Barbanza, organizado gracias ao apoio un ano máis do Concello de Boiro, ca organización do Centro Arqueolóxico do Barbanza, a coordinación científica da Universidade de Santiago, que personal con o profesor Ramón Fábregas, e a formativa da Consellería de Educación. Bueno, como coordinador de formación do profesorado, agradezo especialmente a presenza dos profesores e profesoras que ano tras ano se achegan aquí, a esta Casa de Cultura de Boiro. Xa son máis de 400 docentes. Algúns están aquí desde a primeira edición. Poño como exemplo a Claudio Rodiño, a Marusela, ou mesmo a Manuel Maneiro Castañeda, a que moitos de vós coñecíades e que desgraciadamente xa non está entre nós. Bueno, decía que máis de 400 docentes e máis de 5.000 horas certificadas de formación. Mais o importante nestes tempos nos que as palabras parecen perder o seu sentido e incluso o seu valor, o esencial é que estas mulleres e homes son a cadea de transmisión á xuventude do significado que agochan as palabras. Palabras tales como patrimonio, respecto, identidade, país, nin máis nin menos. Lembro unha poesía escrita polas miñas alumnas e alumnos a que den lectura se hai uns anos neste mesmo lugar, e voume a repetir un pouco porque vou a ler uns pequenos versos. Decían así: a poesía fala sobre o significado da pedra.
Unha pedra pode non ser nada ou pode serlo todo. Pode ser un obstáculo no camiño ou formar parte del. Sube ela e serás máis alto, verás millor, mirarás millor. Unha pedra pode non ser nada, pero todas xuntas construen a nosa historia, son parte da nosa vida. Fermosos significados da palabra pedra, intensa expresión de conciencia dunhas rapazas e rapaces de 14 anos. Deixo a vosa lección quen debe recoller esta lección. Pero seguro que non lle vería mal a quen segue a pensar que as pedras non son máis que obstáculos no seu camiño. Para que este encontro saia adiante fai falta xente, persoas que puxeron o seu esforzo, o seu tempo e o seu saber. Xa aquí en España, Guillerme Casarabille, Isolina, Laura, Federico, Octavio, que está aquí, José David Sancristán, Brión o conserxe e o Paco o taxista. Todos forman parte disto. E como non, as arqueólogas e os arqueólogos de aquí, da terra, galegos, que en circunstancias ás veces as máis delas difíciles traballan polo noso patrimonio. Algúns estarán pensando que o gallo traballara máis a miúdo, pero como cantaba golpes bajos contra las rocas se estrella mis enojos, malos tiempos para la lírica. Moitos e moitos deles, eu diría que casi todos, pasaron por aquí. Algúns xa curtidos, outros nerviosos na súa primeira actuación. Recordo a Lino Gorgoso no seu primeiro día aquí. Non quixera esquecer a ninguén. E se así o fago, pido disculpas por anticipado. Pero creo, este ano deron un pouco máis de tempo e, por lo tanto, vou a nomear a todas e a todos. É a nosa pequena homenaxe ao colectivo de arqueoloxía galega. Todo comezou un 24 e 25 de febreiro do ano 2007, con Paco Lourido, Fernando Acuña e Jorge Guitián, pan e fillo. E continuou con Iñaki Vilaseco, Rosa Maside, Tito Concheiro, xa sabedes que Tito máis Baroña é igual a bebida enerxética, non? Andrés Bonilla, Ana Filgueiras, Xurxo Allán, Felipe Criado, José Manuel Rey, Juan José Alonso, Miguel Ángel Vidal, Arturo de Lombera, Antonio Roma, Juan Naveiro, Antonio de la Peña, Felipe Arias, Mariajo Bóveda, Felipe Senén, Pepa Rey, Xulio Carballo, Costas Goberna, Fernando Carrero, Raquel Casal, César Llana, Alejandro Barral, Fausto Infante, Eugenio Rodríguez, Pili Prieto, Javi Rodríguez, Xosé Manuel Rosales, Marcial Rodríguez, Gonzalo Buceta, Xosé Carlos Castro, Gonzalo Meijide, Vieito Pérez, Manuel Gallego, Xosé Lois Villar, Manuel Lestón, Paco Vidal, Eduardo Méndez, Beatriz Comendador, Lino Gorgoso, Luis Francisco López, Rafa Rodríguez, Elena Lima, María Jesús Iglesias, Miguel Saltar, Paco Hervés, Yolanda Álvarez, María Martín Seijo, Roberto Bartolomé, Adolfo Fernández, Fermín Pérez, David Barreiro, Israel Picón, Fidel Méndez, Diego Piai, Elías López, Ángel Acuña, Xurxo Constenla, Miguel San Claudio, Marcos Martinón, Brais Currás, Álvaro Rodríguez, Alia Vázquez, Benito Vilas, Jorge López, Eduardo Breogán, Olaya López, Antón Casal, Manuela Pérez Mato, Patricia Mañana, Santi Vázquez, Ezequiel Lago, Enrique Montenegro, Marco Ortegoso, Xosé Lois Armada, Carlos Fernández e xa neste ano David González, Jorge Lamas, Vitoria Folgueira e Vítor Rodríguez. E como non, o trío formado por Carlos Rodríguez Rellán, Ramón Fábregas e a alma deste encontro que é Vítor Barbeito. A todas e a todos, grazas, moitas grazas. E solo pido que intentedes disfrutar o máximo posible deste encontro arqueolóxico de Barbanza. Moitas grazas. Bos días. Cando xa se fai unha cousa por 14ª vez, é casi titánico o esforzo por decir algo mínimamente original ou interesante diante desta audiencia. É tan difícil que, de feito, non o vou intentar, non vou usar da súa paciencia. Quero, en primeiro lugar, dar a benvida a todos os asistentes
e aos conferenciantes. Benvidos, welcome. Sin uns e sin outros, sen unhas e sen outras, esta actividade non se tería prolongado como acontece durante estes 14 anos. Como en todas as edicións anteriores, nesta 14ª xeira dos encontros, temos unha combinación de investigacións feitas por arqueólogos galegos ou traballando no ámbito galego e aportacións achegas de colegas tanto da Península Ibérica como de outros lugares fora dela. Temos especialistas de Portugal, de Francia, mesmo de Suecia, no lonxano norte, no Far North. Eu penso que con estas conferencias nos poden permitir chegarnos a lugares distantes. En certa medida, nos permiten viaxar a través das presentacións que imos ver. Pero é unha viaxe que non é só estritamente no espacio, non vamos tan só a ver sitios dentro do propio territorio galego ou peninsular ou fora mesmo da península, sino que tamén, e isto é unha cousa que quizáis está detrás da fascinación que desperta a arqueoloxía, imos viaxar no tempo, imos viaxar ata os tempos nos que os seres humanos iban detrás dos cervos e dos renos e ocasionalmente, como nos dirá o profesor González Sainz, os debuxaban, os gravaban nas covas ou como acontece en Foscoa, os gravaban tamén nas penedías abertas ao aire e ao sol. Pero tamén ten unha, así como viaxaremos a tempos mesmo comparativamente remotos, tamén este ano esta edición ten unha interesante componente exótica, nomeadamente africana. Hai dúas achegas da profesora Ruiz Gálvez e do profesor Laporte que teñen que ver con cuestións que se ven no caso do profesor Laporte pode ser relativamente próxima a nós ou a nosa experiencia, porque vai falar do megalitismo na rexión de Senegambia, no oeste africano, e a da profesora Ruiz Gálvez podría parecer, como veremos, a primeira vista podría parecer algo exótica demais, pois vai falar do comercio suajili. Eso sona moi casi a películas destas de Tarzán, etcétera, etcétera, non? Angaua e todo eso, que se din esas palabras, que non sei por certo se é suajili. Pero, como veremos, son cousas que son máis próximas a nós do que pensamos, sobre todo porque nos fan reflexionar sobre evidencias arqueolóxicas e problemas que nos atopamos os arqueólogos máis de a pé en sitios como traballando na fachada occidental europea na prehistoria recente. Así pois, espero sinceramente que, como aconteceu en edicións anteriores, os asistentes podan disfrutar e aprender coas cousas que se van presentar aquí. As circunstancias, xa remato, as circunstancias desta edición son un pouco problemáticas. Nos últimos días tense espallado unha certa alarma social alrededor do coronavirus, o que levou a que un certo número de xente, pois, sospeito, se dera de baixa en razón desa alarma. Por iso, o meu agradecemento especial a todos que estades aquí
superando, pois, a mellor, o medo, algo natural. O medo, decía a miña nai, o medo é libre. E que, realmente, pois, os que estades aquí presentes, tanto os conferenciantes, mesmo chegados de lonxe, como os asistentes, pois son un pouco loitadores fronte a esa alarma e son protagonistas deso que chamaba Lucien Febvre combates pola historia. Estades aquí sodes combatentes pola historia, polo patrimonio, pola curiosidade, polo interés sobre o pasado. Moitas grazas. Bueno, bons días a todos e todos. Benvidos a esta 14ª edición do Encontro Arqueolóxico do Barbanza. Antes de nada, quero agradecer a súa presencia a Ramón Fábregas e José Fernández Maneiro, e, como non, a Concelleira de Cultura María Outeiral, así como tamén os relatores e relatoras que forman o programa destas xornadas que vamos a empezar. Os encontros arqueolóxicos son unhas das líneas estratégicas desenvolvidas polo Centro Arqueolóxico do Barbanza, que está situado en Neixón. Este centro, que se inaugurou no ano 2002, é un dos primeiros centros de interpretación do patrimonio cultural de Galicia. Na actualidade, é un dos poucos que conteñen exclusivamente coleccións arqueolóxicas. O programa de encontros deste ano, que xa vai pola súa 14ª edición, segue na liña de edicións anteriores e ten como principal obxectivo o de promover e actualizar os avances da investigación arqueolóxica, prehistoria, historia antiga e medieval. O que pretende é transmitir a visión xeral sobre estes ámbitos achegando novos contidos, estrategias e ferramentas, centrándose na presentación de resultados e investigacións recentes da comarca e de outros puntos da nosa xeografía. Outro dos obxectivos destas xornadas é o presentar unha oferta centrada no eido do patrimonio cultural que sexa atractiva e sexa innovadora. O programa pretende establecer como un referente das actividades arredor do patrimonio arqueolóxico, facilitando así o seu acceso ao público xeral e promovendo o maior acercamento social ao coñecemento e comprensión do patrimonio arqueolóxico. Moitas grazas a todos e todos por vir. Agardo que estes 2 días sexan de proveito e que vexamos en vindeiras edicións. Moitas grazas.